Estamos na punta do Cantiño, onde destacan dous lugares de interese. O primeiro, a fonte do Xudío, e o segundo, a propia fonte que verta as súas augas na praia do Cantiño. Que pasa coa fonte do Xudío? É importante porque durante a primeira metade do século pasado os barcos achegábanse ata aquí para aprovisionarse de auga da fonte para as súas tripulacións, mentres que da fonte que cae na praia tamén se servían dela, pero era para encher os seus tanques e caldeiras. Toda esta zona que vemos, ata finais do século pasado, estaba constituída por labradíos, prados e labradíos. Hoxe en día é unha das áreas residenciais da periferia de Burela, pero ata entón os parroquiáns viñan ata aquí pois a labrar as patacas, a coller a erva para o gando, etc. Outros puntos tamén bonitos, pois as súas calas. Son calas pequeniñas, de cantos rodados, prácticamente inaccesibles, como a que está aquí ás miñas costas, e tamén quero destacar o regato da Lamestra, que está canalizado e verte as augas aquí. Está pacífico, pero cando chove, no ano 2010, que se deron aquí unhas inundacións bastante gordas, pois tamén tuvo a súa parte de culpa. Hai unha anécdota que me contaba a miña avoa referente ao Cantiño, aos Cantiños, que é que, como dixen antes, eran todas terras de labranza. E nos anos 70 do século pasado, un construtor xuntou aos propietarias e comproullelas. O mote que tiñan eran as labregas, e quedaron todas contentas de venderlles as terras, según elas por moita cantidade para o que valían, porque dicían eles quen era o tolo que vai vir facer unha casa ao Cantiño. Claro, as señoras estaban a piques de xubilarse, estaban cansas de vir aquí laborear todo o ano, e tardaron en facerense chalets, pero hoxe en día podedes comprobar que hai moitos tolos, como diría a miña avoa, non?